Onda ODS, Fena, empeza por ti. Temos connosco aquí hoxe a Lenda, a Noelia, a Carla e a Iria. Contanos, no centro estades a levar adiante un proxecto que se chama Somos Quen. Este proxecto aglutina todas aquelas actividades relacionadas cos diferentes obxectivos do desenvolvemento sostible da Xenda 2030. Que nas nosas merendas os residuos sexa o mínimo posible. Nos conseguimos eliminar totalmente as botellas de plástico fai xa varios anos e tamén utilizamos envases retornables para as merendas. E lembra, moita xente pequena, en lugares pequenos, facendo cousas pequenas, pode cambiar o mundo. Podemos cambiar o mundo! Onda ODS, empeza por ti. A configuración das rías galegas ten dificultado o desplazamento das persoas en moitas ocasións. Para facilitar o percorrido xurdiu a inicios do século pasado unha forma de transporte marítimo que perviviu durante moitos anos. Era o servizo da lancha. Como foi de importante? Pois eu considero que foi moi importante porque hai que recordar que naquelas datas utilizaban a xente maior que iba aos hoteleiros a traballar, a xente nova, moi neniños que iban aos colexios de Ferrol, como podía ser Cristo Rei, outras empresas de Ferrol, como podía ser Pisbe, toda fábrica de lápices, todas esas empresas tiñan moita xente, parecía. Ahora parece que non, pero no seu día tiña moita xente traballando e moita xente utilizaba a lancha porque era o máis cómodo tamén. Unhas 1000 persoas ao día. Durante cantos anos estivo funcionando, en pleno funcionamento? Pois mira, ata o 16 de outubro de 1968 que se inaugurou a Ponte das Pías, e non é que deixara de funcionar en aquel momento, pero foi a empezar a declinar o seu uso, porque claro, a Ponte das Pías supuxo unha reducción un adianto de aforro de tempo enorme. Recuperar o patrimonio inmaterial e a memoria dun lugar e facer partícipes aos seus habitantes desta recuperación é o obxectivo da recreación histórica que a veciñanza de Sillobre realiza anualmente dun oficio de mulleres que marcaba a rutina diaria de toda unha parroquia, as lavandeiras. Sardiña, contanos, por favor, en que consiste realmente esta recreación? Pois, curiosamente, unha veciña nosa da nosa parroquia iba a un curso de pintura e ali conoce un par de mulleres e lles falan un día da historia e dice que Sillobre, como ben acabades de nomear, se vestía un mante blanco, pero se vía desde a Graña. Entón, que pasou? As señoras lles entrou a curiosidade, entón quixeron saber de que iba máis ou menos o tema. Nós temos recollido así algúns nomes tamén polos lavadoiros, porque había os privados e logo había os públicos que compartían, pero había moitísima xente, unhas 30 personas por lo menos, unhas 30 e aparte despois iba heredándose de nais a fillas e de feito as casas máis prudentes de Ferrol, cando por exemplo chegaba a hora de que unha nai xa se xubilaba entre comillas, pois querían a filla desa casa. E as lavandeiras, mulleres traballadoras de domingo a domingo, cunha tarefa humilde pero imprescindible que compre poñer en valor como están facendo aquí os nosos compañeiros. Recuperar a memoria e recuperar parte de quen somos como sociedade e de como chegamos ata aquí. Un estudo elaborado polo profesor Xosé Lois Otero Pérez alerta que a materia orgánica e o incremento de sedimentos, especialmente os de gravimetría fina, lastran a produción marisqueira da ría de Ferrol. Como falaron xa aquí as crianzas, non, dos casais, todo comezou a volta do concurso que desenvolveron a Federación de AMPAs de Somos Rural e desde unha iniciativa das familias a que se lles comentou o proxecto AMPA e foi recollido por toda a comunidade educativa cos brazos abertos, decidimos participar recuperando un pouco o que significou, non? O legado indiano e esa emigración ultramar. O primeiro xa é sobre o papel, como solemos decir, non? Pois, por exemplo, no Concello de Fene e os concellos, todo un primeiro paso xa é precisamente un plan de implantación deses obxectivos de desenvolvemento sostible, non? Eu creo que a sensibilización
é un traballo que sí que podemos e sí que tamén, porque é de todas as administracións, pero os concellos que somos os máis cercanos ao cidadán, esa sí que é un traballo que debemos insistir nel. Onda ODS FEN empeza por ti, que hoxe emitimos dende Limodre. Moitas grazas.